Conta a lenda que o rei Breogán, valente guerreiro, construíu na cidade de Brigantia, hoxe a Coruña, a terra de Breogán, coñecida hoxe como a Torre de Hércules. Era a torre máis alta xa máis construída. A torre era de tal altura que un día claro, un dos fillos do rei Breogán, Iz, viu dende alí unha terra afastada no horizonte, a Irlanda actual. Iz, emocionado por este descubrimento e lembrando as historias que lle contaba o seu defunto avó, soñou con viaxar ata ela e visitala. Xusto antes de sair e mentre cargaban o barco de abastos, un druida advertille que non baixase do seu cabalo durante a viaxe nin pisara a terra estranxeira, porque se o facía, morrería. Así, Iz, facendo caso desta profecía, subiu o seu cabalo ao barco e fixo toda a viaxe sen baixar del. Despois de varios días navegando polos valentes mares, chegaron por fin a Irlanda, unha terra de verdes vales, onde Iz coñeceu a tres irmáns, fillos do rei, que disputaban a sucesión do trono do seu pai. Iz intercedeu e aconsellolles acabar con esta guerra interna e gozar da fertilidade das súas terras. Así, os tres irmáns mostráronse satisfeitos e agasallaron aos novos visitantes con hospitalidade. Porén, os tres irmáns, desconfiando das intencións de Iz, decidiron atacalo. En unha emboscada, derrubáronlle do cabalo e matárono. O exército de Iz, devastado e profundamente angustiado, fuxiu as súas naves co corpo sen vida de Iz e dirixiuse a Brigantia. Despois de varios días de travesía marítima, os expedicionarios chegaron ao Porto Vello da Coruña coa triste noticia, para enterrar o cadáver de Iz e despedilo como se merecía.
rei Breogán xurou vingar a súa morte e ordenou a seu neto Mil, sobrinho de Ice, xefe da tribo daquela época, que conquistase aquelas terras. Mil organizou un poderoso exército, preparou varios barcos e embarcou cara a Irlanda, onde despois de varias batallas cos seus valentes, conquistou esas terras. Mil tivo sete fillos que fundaron sete povos celtas, repoboando as afastadas terras verdes e pasaron a formar parte para sempre do reino de Breogán, Brigantia.